Eu non teño medo, sinceramente. Estou centrada en traballar e traballo con un equipo cohesionado, e traballo por proxectos. A verdade é que eu afástome do ruido e céntrome tanto en ter un proxecto, unha estratexia de traballo a seguir clara, que non teño medo. Digo de verdade, eh? Aquí, evidentemente, xogas sempre partido a partido, pero non o teño na miña cabeza. En estas reunións de traballo que estamos tendo para falar, pois onte de emerxencias, o venres da lei, do anteproxecto de lei, temos pendente a de estradas. Por qué? Porque, claro, ahora a miña voz vale un pouco máis e teño que o sea, aproveitar esa oportunidade de levar a voz dos meus 67, 66 máis eu en este caso, compañeiros e compañeiras, porque ao final é moi gratificante sentarme con todos e con todas e ver que dá igual da cor que sexamos, sí que temos unha línea común. Temos casi sempre os mismos problemas, as mismas preocupacións, e a miña ilusión sería que, claro, unindo forzas desde esta casa, poidamos entendernos para tres, catro líneas estratéxicas, mellorar como provincia, non? E loitar para que sexa así.